pero eu espero que xa a partir de primeiros de decembro, unha data tamén moi boa, porque bueno, teñen as vacacións aí moi preto, xa se poida abrir o público e xa o poidan utilizar. Bueno, outra de las novedades que se impulsou mucho desde tu concejalía foi la de los encuentros locales de juventud. Se han consolidado ya, supongo que estará satisfecha. Pois a verdad que sí, que levamos 2 anos con unha participación bastante alta dentro de dos encontros locais da mocedade. Claro, isto non se fai de repente, quero dicir, de repente non buscas rapaces para traballar con eles, sino que son grupos de rapaces cos que máis ou menos vas traballando durante todo o ano, non? E vas tendo un contacto durante todo o ano para que nun encontro despois, que digamos que se fai o primeiro fin de semana de xunio, pois teñan a súa exhibición, por así decirlo. Aí participan pois a xente da Escola de Música, que pois van agrupando, facendo, pois preparando uns temas para ese día, a xente das diferentes actividades, a xente das bicis, a xente os skaters, a xente do deporte tamén. E bueno, a verdad que é un día moi bonito. Procuramos todos os anos pois engadir algún grupo novo de rapaces, non? Que non sexan sempre os mesmos. Xa che digo, nos facilita moito tamén o tema das educadoras, non? Este programa de dinamización que temos coas educadoras nas parroquias, porque como eles están en contacto non só coas entidades que pode haber nunha parroquia, nun barrio, non? Da zona urbana, sino tamén están en contacto con grupos de rapaces que están pois, nunha plaza, que están... Entón, bueno, nos vai facendo esa rede que necesitamos para ir enganchándos en actividades bueno, en todos estes seminarios que nos parecen importantísimos, como son pois o tema de a drogodependencia, como son o tema de da sexualidade, o tema de igualdade, que claro, que para ter todo ese campo, todo esa base de xente a que poder acercar, e ademais os institutos, pero hai que pensar que tamén hai outra xente que non está nos institutos, é xente nova que necesita esa formación, non? Pois nos sirven moito, a verdade, as educadoras. Te iba a preguntar ahora precisamente porque el ocio es importante para los jóvenes, pero también lo es a lo mejor el mantenerlos informados y que desde la concejalía se les conciencie. ¿Estáis llevando a cabo seminarios entonces? Sí, todos os anos vamos a vernos, ademais de antenas de información que temos determinados días nos diferentes institutos do Concello, que normalmente son pois en horario de recreo, non? Donde se desplaza pois unha educadora. Todas aquelas consultas que lles queran facer pois está para atendelas, non? Despois poñemos en marcha todos os anos durante varios anos varios seminarios que son de educación sexual, digamos, son módulos de educación sexual. Cada ano se vai facendo en grupos diferentes de edades, intentando, como se vai facendo todos os anos, intentando que alo menos os rapaces pasen por unha serie destes módulos durante o seu curso escolar, digamos, de instituto, non, por así decirlo, non, para intentar chegar a todos os grupos, tanto de educación sobre sexualidade como de drogodependencias. Xa che digo que hai unha constancia todos os anos importante neste tema. E despois, este ano temos previsto tamén facer unhos seminarios, digamos que de educación sobre os peligros que pode ter as redes sociales, non? Como vemos que ahora mismo hai tanta problemática, hai moitas consultas en internet polo tema de como borrar datos, ademais de todo este tema de a preocupación que poden ter pois as AMPAs, os pais, non? Con todo este tema, pois vamos a entrar a concelleira de educación, Mari Carmen Espada, eu vamos a programar nos institutos e coas AMPAs, seguramente estes seminarios que nos parecen importantísimos, non? Ahora mesmo eles donde se moven prácticamente nas redes sociais. E moitas veces xa estamos vendo que pasa, non? Con toda esta información que se está metendo. E bueno, está ben utilizar todas as novas tecnologías, está ben, pero hai que ter moi en conta todos os perigos que pode acarrear este mundo, vamos. Bueno, Natalia, muchísimas gracias por estar aquí. Nada, gracias a vos. Bueno, ustedes ya lo saben, dentro de poco Narón estrenará ese skatepark que seguro que tendrá muchísimos éxitos. A ustedes les emplazo mañana aquí en otro espacio abierto. ¿Qué?